Como a mí pareceme un recoñecemento necesario, pareceme un dos galardóns máis justificados, non? Porque un libro leva moitas horas, leva moita implicación, son moitas horas de traballo e pareceme que estén reconocido nun premio xerais ou outro tipo de premios, pero este concretamente nun sitio tan idílico como é San Simón, eu creo que os receptores deses premios, pero é un día grande que non van a esquecer. Eu creo que os premios sempre son importantes no sentido de que dan a coñecer as obras, estimulan a lectura, e todo eso sempre é importante. Non, eu entendo que non, claro que non se está apoiando a literatura. O mellor apoio que se lle podía dar á literatura galega era que os nenos estiveran aprendendo a falar galego, que foron educados en galego. Entonces a administración é onde realmente podía... A literatura necesita lectores. E os lectores estánse estrangulando esa posibilidade, non? Sí que hai unha producción literaria moi importante, que a pesar do momento ser tan crítico e tan malo por eses temas que falamos, pois é unha obra que queda aí, non é que xeracións que veñan atrás pois dirán aquí hai país, non? Aquí houve país e ten que haber país porque aquí hai un gran traballo feito realmente a literatura galega. Entendo que en calidade, é pola calidade, pola producción que está habendo, é todo un exercicio de resistencia e sigo aguantando no tirón a pesar das circunstancias ser tan adversas, non? Entendo. A ver, as miñas obras, as presentes, as que están publicadas, que son dúas novelas que tiveron, digamos, reconhecemento case sempre da crítica e dos lectores, pois quizá ten aquela aportación de que falan do rural, non? De que nos traen a literatura outra vez a Galicia rural, que a fin é a esencia do país, é que estaba a mellor así como un pouquiño esquecida, e quizá sea un gran valor das miñas novelas e das futuras, pois se as hai, estarán no rural. Sí, teño proxectos, pero é tan difícil falar desto porque ti podes ter un proxecto moi que ti te pode convencer, ou mellor o editor non, polo tanto, intención sí que hai, pero tamén é certo que me coñen así un tempo tamén de... Eu como non son escritor de método, non son de método, que son así como moi visceral, pois un día empezame a obligar por aí personaxe na cabeza, empezo a escribir e calquera día e outro, calquera ano destes, polo menos, non?